Ola, nas clases de Ciencias da Natureza este trimestre imos empezar cos órganos e, neste caso, co ollo. Na clase de hoxe veremos que é, que partes ten, entre outras cousas. Así que empezamos! O noso corpo, como xa vimos en clases doutros anos, está cheo de órganos que, funcionando sincronizadamente, conseguen que este vaia ben. Cando un deles se deteriora ou se dana por un tempiño, entón é cando comezan as doenzas. No vídeo de hoxe falaremos dos ollos, que son, que partes teñen, por que son tan importantes. Que son os ollos? Isto é un ollo. Os ollos son o órgano do sentido da vista. A través deles podemos percibir a realidade que nos rodea, mais non todos vemos o mesmo da nosa contorna. Por exemplo, os seres humanos temos colocados os ollos na parte frontal da cabeza e isto permítenos ver o que temos diante e un pouquiño o do lado. Nembargantes, algúns animais, como por exemplo as eguas, teñen os ollos a ambos lados da cabeza, o cal lles permite ver moi ben o que teñen á dereita e esquerda, mais non tanto o que está sito en fronte delas. Por que son tan importantes? Son importantes porque a través deles percibimos o mundo e, segundo o que vexamos, o corpo reacciona dunha maneira ou doutra. Imaxinémonos que estou xogando ao fútbol e vexo que o balón mo está a enviar unha compañeira. Nese intre, o ollo percibe esa acción e a pasa ao cerebro. O cerebro, que é moi listo, sabe que ten que enviar unha sinal ás nosas extremidades para poñerse en posición de recoller o balón e marcar un gol. E sabes que? Gol, gol, gol! Así que os ollos primeiro perciben a realidade, segundo transmiten ya ao cerebro, terceiro o cerebro a interpreta e por último o cerebro manda a orde ao resto do noso corpo. Cales son as súas partes? Na parte externa temos a pupila, o iris, a esclerótica, a glándula lacrimal, as pestanas, as pálpebras superior e inferior e as cellas. Diante do iris, a pupila e a esclerótica está a córnea, capa que non podemos ver, xa que é totalmente transparente. Na parte interna vemos a retina, o cristalino,
e o nervio óptico. A vindeira clase dedicarémola a explicar as diferentes funcións que as partes do ollo teñen. Isto é todo por hoxe. E agora... tócache. Podes poñerlle nome ás partes externas deste ollo? Aquí temos a solución. Cellas, pestanas, esclerótica, pupila, lágrimas salindo da glándula lacrimal, iris e pálpebras. Gran resposta! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!